Buenos días, señor Goldar. O humor non é o seu mellor rexistro. A verdade é que intentou ser gracioso, pero non fixo moita gracia. Pero está ben que se animen un pouco. Está ben que se animen un pouco coas consideradas vitorias píricas e que reivindiquen os resultados de Mariano Rajoy, cando hai uns meses escapaban del, como a da peste. Está ben que reivindiquen, pero como diría o señor Rajoy, no cace la piel antes de venderla. Xa veremos, señor Goldar, xa veremos o que pasa en outono. Xa veremos, non boten foguetes antes de tempo. Veu aquí vostede, veu vostede a falar do pouco sociales que son as políticas das mareas. Teñen un valor, e que teñen un valor. Os señores do Partido Popular, teñen un valor falar das mareas. Cando as mareas chegaron ao goberno un grupo de ciudadanos que dan un paso frente e sin os seus recursos, sin os seus amigos poderosos, sin diñeiro B da Operación Z que os financiase, votáronos a vostedes dos gobernos. Só foi posible eso polo grado de corrupción e de política antisocial que vostedes levaron a cabo nos gobernos. Non sería posible de outro xeito que persoas humildes, sin recursos, votaran ao todopoderoso Partido Popular deses concellos. O Partido Popular ven a dar leccións de política social, unha medida, disque, de marcado carácter social despois de 7 anos de marcado carácter antisocial. Como social foi a rede da Gürtel, a Pokémon, a Pikachu, a Operación Taula, o reparto de diñeiro negro que facían entre os dirixentes que non tiñan suficiente cos seus salarios e tiñan que cobrar o sobre todos os meses porque senón a vida era moi dura, da señora Ana Mato, o partido de reducción das axudas á dependencia, de que xente que cobraba 400 euros de axuda á dependencia acabara con vostedes cobrando 48 euros, o partido da amnistía fiscal aos seus amigos, moi sociable, o partido dos miles de desafiuzamentos sin resposta, rescatando os bancos, rescatando as empresas, comprando os activos tóxicos inmobiliarios, o partido da corrupción nos ven a dar agora leccións, partido do aumento da desigualdade, dende que vostedes gobernan fan reformas fiscales para favorecer aos de arriba, aos seus amigos, e para meterlle os impostos indirectos aos traballadores, subir o IBE, subir as tasas, subir o imposto de bens inmobles, etcétera, etcétera, que fai que neste país os últimos 7 anos foron os de maior empobrecemento da historia da democracia. E ven aquí a dar leccións. Moi ben, imos a falar de transporte. E tamén é certo que despois de 7 anos de esquecer o colectivo de mozos e mozas, 3 meses antes dunhas eleccións autonómicas, acórdanse vostedes de tomar algunha medida anunciada, ainda non puxeron un euro, pero anunciaron unha medida para a gratuidade no transporte interurbano da xente menor de 18 anos. Nos parece moi ben. Nos parecerá moito mellor cando lle den continuidade e cando poñan euros dos orzamentos. Por agora, só anunciaron, casualidade, verdad? 7 anos despois, 7 anos despois, claro, vostede di, porque cumplimos con el déficit. Sí, evidentemente. Por eso, pola súa política de ser os campeóns da austeridade, por eso pasou o que pasou cos enfermos da hepatite C. Por eso destruímos o doble de emprego que a media estatal. E por eso perdimos máis riqueza en termos de PIB que a media estatal. E por eso Galicia perdeu 80.000 habitantes desde que goberna o señor Feijóo. Por ser os campeóns da austeridade, eso sí. Despois publicidade e propaganda, pero bueno, acórdanse deso. Nos parece ben, unha medida novo sentido. Deberían tamén de ter un plan integral, de falar de tren de cercanías, de ter unha actitude como a que temos nós cando vostedes presentan unha iniciativa que nos parece razonable. Por exemplo, nunca apoiaron ninguna iniciativa nosa a favor do tren de proximidade. Por que? Que argumentos deron? Ben, pois nos, en cambio, sí que facemos unha política constructiva e presentamos enmendas. Mire, nos parece moi ben, o que pasa que vostedes
Perderon o goberno dos concellos, teñeron que asumir, non gobernan vostedes. E o que non poden pretender é gobernar dende aquí ou dende San Caetano, no goberno da Coruña, no goberno de Compostela, no goberno de Ferrol ou no goberno de Vigo. Non gobernan vostedes, asúmano primeiro e falen de igual a igual con estes concellos, negocien, porque claro, é moi fácil vir aquí decir unha medida instando a que poñan o servicio gratuito para os menores de 18 anos, pero quen vai pagar son os concellos, Claro, quen vai pagar son os concellos, ¿verdad? E os concellos teñen as súas políticas tarifarias e teñen os seus contratos. Cando remate, menos, remate, cando menos, hai que falar cos concellos, dialogar cos concellos e que a Xunta de Galicia cofinancie. Cofinancie. Porque ao contrario que vostedes, aquí hai concellos que le van posto moitos millóns de euros en transporte público, Non empezaron os meses antes das eleccións, Porque gracias. O Concello de Vigo creo que mete 11,8 millóns de euros ao ano en transporte público, ¿verdad? E deñen vostedes a dar eleccións despois de 4 anos poñendo dos orzamentos municipais 11 millóns de euros. Gracias, señor Sánchez. E deñen vostedes a dar eleccións sin poñer un solo euro. Por aí, sí, señor, non pasamos. Gracias. Moitas gracias. Gracias.